Foi por un bocadillo ou saiu o virus dun laboratorio por un descoido? Como nos pode afectar a peste porcina e cal é o método para atallala? Son moitas as incógnitas que rodean o regreso dunha enfermidade letal despois de 30 anos. Pero o certo é que o xabaril é un reservorio natural de virus e por riba a súa sobrepoboación en España está disparada. De feito, o goberno catalán quere eliminar o 50% dos xabarís da comunidade, 60.000 exemplares, para ser máis concretos. Agora a gran pregunta é como facelo? Quen debe atender un encargo de tal envergadura? Os cazadores son unha peza imprescindible. En Aragón, de feito, xa se activou un plan no que cada xabaril cazado ten unha recompensa de 30 euros. E aquí? Pois en Galicia, tras a reunión desta semana entre cazadores, técnicos e administracións coa Xunta, propuxose incentivar as capturas por enriba da cota ou empregar modalidades cinexéticas alternativas como a caza con arco, entre outras medidas. Pero os cazadores insisten en que é clave reducir a densidade en zonas críticas como a contorna das cidades. Por eso pedíamos que, aparte de onde xa os cazadores estábamos facendo o esforzo de caza, eran esas zonas onde a actividade cinexética é inviable por motivos de seguridade e porque é imposible practicala, aí era onde demandábamos e seguimos demandando actuacións distintas para controlar esa densidade de jabalís. Pola contra, organismos ecoloxistas como Greenpeace advirten de que a caza sen control podería ser contraproducente se quen a leva a cabo abate exemplares infectados e non toma medidas oportunas para non espallar o virus. O sector porcino agarda próximas reunións para frear un avance imparable que podería traer consecuencias catastróficas. Pois sí, porque ese sector porcino o que leva facendo xa unhas semanas, Bernardo, é mirar para as súas contas, non? E ollo cos datos porque preocupan, atendan, porque cada semana estímase que o sector perde alrededor de 1,5 millón de euros. Os prezos caeron ata 20 céntimos por kilo en función do distinto corte de carne, o que se traduce en perdas de entre 25 e 30 euros por animal. Se temos en conta que cada semana saen de Galicia uns 60.000 porquiños, o golpe económico é enorme, dende logo. Doutra banda, as exportacións tamén se complican. Xapón, por exemplo, pechou temporalmente a entrada de carne galega, pero o Ministerio de Agricultura negocia o chamado principio de regionalización, é dicir, permitir importar produtos só de zonas libres de peste porcina. Así, Galicia podería recuperar mercados internacionais sen risco sanitario. Hai máis exemplos, a máis de Xapón, que non compran carne a España dende que reapareceu a peste porcina. Problemas de abastecemento de carne non hai, pero no sector non son optimistas de como se vai presentar o comezo de 2026 e como se dun xogo de dominó se tratase, as consecuencias derivan noutras ramificacións. A crise salpica, por exemplo, as empresas exportadoras de embutidos, non, Óscar? Correcto, Bernardo, efectivamente, xa me ves aquí que estou entre chorizos, pero que estou no mellor lugar posible, amigos. Estamos aquí na Fonsagrada co auténtico último romántico desta industria e do teu povo. E precisamente falábamos agora de que esta situación da peste porcina parece que afecta un pouco as exportacións. Como vos está afectando a vos? A ver, son momentos nos que hai que manter un poquinho a calma, un poquinho a prudencia. Facemos este chamamento en primeiro lugar. Neste momento nosotros, como Casa Castelao, estamos exportando basicamente a nivel de Europa, chámese Francia, chámese Suiza, Portugal. Non nos encontramos neste preciso instante nun momento de dificultade en cuanto a exportación, pero sí nos consta que moitas das industrias e compañeras nosas, pues, cando están exportando sobre todo a zonas como China e Xapón, pois, bueno, teñen certas dificultades. Son grandes compradores tamén, e que iso pode, se a situación se mantén desta forma, sí que pode afectar, non? Obviamente, eu creo que isto vai ser un tema que en 2 semanas seguramente vai haber un avance enorme, porque estamos nunha sociedade onde a industria alimentaria, especialmente a cárnica, pois está moi profesionalizada, as autoridades sanitarias están facendo un gran labor, e bueno, eu creo que isto en pouco tempo pois xa vai recobrar toda a normalidade de antaño. Notades o que nota algunha xente que fala das baixadas de prezos? Notadelas vos aquí en Casa Castelao? Mira, este é un tema que vai moi en función da oferta e da demanda. O foco está localizado, está concentrado nunha zona moi concreta, e todo o que non sea esta zona perimetral, evidentemente o granxeiro, a industria que está traballando como fai unha semana, 2 semanas, 3 semanas,
realmente pois seguimos traballando ca mesma regularidade e non hai estas baixadas. Nosotros seguimos traballando nos mesmos términos en cuanto a compra, máis alá de que evidentemente pois para beneficiar de alguna maneira a esas empresas que están limitando nesa zona concreta se poidan ver de alguna maneira amparadas e poidan dar salida a carne que, insisto, está perfectamente... Perfecto, de feito, temos aquí tamén a responsable de control de calidade que nos podes contar, non? Hai xente que vai ás carnicerías e que pregunta, pero podo comer, non podo comer, como vai o conto? A ver, é normal que haya un pouco de incertidumbre, ¿no? Sería, es decir, o problema é real e o problema está aí. Pero bueno, que queremos transmitir, sobre todo desde Casa Castelao, é total tranquilidade. Como comentábamos antes, ¿no? A nivel nacional, os controis sanitarios en España, o sea, son moi importantes, ¿vale? Nos non somos matadeiro, pero nos matadeiros españois, pois o mismo, os controis son moi importantes, é decir que teñen casi, pois, digamos, que poden dar a nivel europeo e a nivel mundial en cuanto a calidad. Pois amigos, estamos seguros, segue a incertidume, segue esa calma tensa, pero de alguna maneira están facendo todo posible por seguir resistindo. 2-3 semanas é o que nos din por aquí. Resistimos, Rocío.